Esta noite vivirán unha experiencia que hai uns anos era inimaginable e que é froito do avance tecnolóxico e artístico. Hoxe, mirando ao ceo, descubrirán unha nova dimensión. Cada unha das luces que despegarán son naves non tripuladas coñecidas como drons. Cada dron está programado dentro do conxunto para ofrecerlle unha experiencia innovadora e sorprendente. E todo acompañado dunha banda sonora feita para a ocasión. Unha unión perfecta entre arte e tecnoloxía que tamén é respetuosa co medio ambiente e que seguro que vos sorprenderá. Moitas grazas á organización por deixarnos soñar neste anaco de ceo. Se queres seguirnos nesta viaxe, búscanos na web, baixo o nome de Flock Drone Art. Etiqueta as túas publicacións de fotos e vídeos. Dende Flock Drone Art, desexamos que a maxia se apodere de ti. Imagina un lugar onde poidan vivir seres gigantes. Seres que poden viaxar a lugares escondidos. Un lugar donde hay seres capaces de ver lo invisible.
que poden contemplar un sitio sen sequera pisalo. Un lugar onde as flores poden chegar a ser xigantescas. Onde incluso os seres
que